anos máis o mundo vai estar nas nosas mans. Así que xa sabes, móvese cu e sai do bar. Ven con nos e non o penses máis, pasate a acción. Pasate a acción.
facultade a casa e os venres volve a vila onde espera o mozo de toda a vida. Falan de casar dos fillos que ian ter, do ben que iban viver. Un día foi de festa e despois outro día e foi descubrindo as emocións da vida. Todo que ela tiña guardado ali dentro, no fondo de si mesma.